Non vos preocupedes, tan só quedan 10 avaliacións e xa seredes libres. Grazas polo dato, non sei se me alegro ou me deprime. Libres seremos cando poidamos facer o que nos dé a gana, ou cando nos liberemos da tiranía da inteligencia artificial e do dominio das redes sociais. Sí, perdoa. Tiranía, exames... Estaba escoitando, vedes? Oito discursiño de tiranía, pero ven que vas primeiro o ChatGPT para facer os traballos. Sí, pero comezarei por pedirlle un soneto do parvo que es. Calquera soneto sobre o parvos que sodes será máis longo que o himno galego, e xa é dicir. Vamos, que ninguén o vai aprender enteiro. Non sei que lle pasa a cámara no meu móvil. Cada 2x3 dispara tarde as fotos e fai cosas raras. A quen lle faz fotos? Ollo co móvil que podes quedarse nele. Non saques fotos, que algúns temos dereitos de imaxe. Ten vostede dereito a sair pixelado. A visión da súa cara pode provocar náuseas. Un adverbio é o sintagma verbal que o núcleo é un verbo. E agora, a partir de todo isto, que espero que lembredes, que a Ponte non vos fixera moito dano nesas cabeciñas, imos empezar a ver a oración simple, sí? Para que haxa unha oración simple, a parte máis importante é o verbo, sí? Ten que haber un verbo para que haxa unha oración, porque se non hai verbo, non hai oración. Hola. Hey, hola. Estás perdido? Es novo, non? Este é o pasillo de terceiro. Es de terceiro. Falas o meu idioma, verdade? Do you speak English? Sí, falo o teu idioma. Non son novo. Ah, vaya, pois, perdoa. Creo que non te vi nunca. Eu a ti sí. Sacachesme unha foto antes, no patio. Tía, lembra cando escribimos a Operación Baño dicer a palabra urxente? Estou a falar con... Sí, con alguén que se acaba de evaporar. Como un fantasma. Vos, acompáñame ao baño que ver si que é urxente. Non che digo por criticar, pero a Ana ponme a cabeza como un bombo. Este fin de baixo, este fin de non baixo, danos plantón, logo apareces en avisar... Dille que estás tolo por ela e déixate de bobadas. Paso de ti. E ese quen é? Rápido, ven conmigo. Saqueche unha foto, pero non estás nela. Quen és? Unha fotografía na que non estou. Creo que esa é a mellor forma de escribir.
Temos que sair daqui. Pero sei o que parece. Esta porta non vai detelo. Sacade os meus osos da caldeira. E confírmase o peor desenlace posible para o caso de Alberto Castro, o mozo desaparecido en 1995 que puxo en alerta a toda a cidade da Coruña. A aparición dos seus restos nunha bella caldeira do centro suxire que o encargado de mantemento, amigo de familia e